E aí, a partir do próximo do 2020, vai ser difícil. A unha boa parte do sector agrogandeiro, e así o manifestan sindicatos como Unións Agrarias e o Sindicato Labrego Galego, a cuestión da nova normativa que prohibirá o esparexemento dos xurros a través do sistema de prato segue a cheirarlle e pretenden que se bote abaixo en favor doutras accións que verdadeiramente reduzan en gran medida a contaminación por gases que favorecen o quecemento global. A cuestión agora é evitar que o emprego deste sistema non reduza as axudas europeas ao gandeiro. Temos unha moratoria dun ano que non nos tranquiliza máis que o imprescindible. Non é o mismo que haxa moratoria que non haxa, pero tampouco non soluciona nada. É unha medida inviable, ademais de ineficaz, e durante este ano temos que traballar arreo para que eso non se leve a cabo. Decir que baixamos a emisión de gases de calentamento que afectan ou contribuyen ao calentamento global coa inyección de purines, pois eu creo que é pouco serio. Eu creo que temos que mirar todos aqueles procesos industriales onde interven a combustión, onde hai grandes emisións de carbono en cualquera das súas formas, e temos que evitar xa dentro dos gases derivados do amoníaco, que é o que estamos a falar, non só da emisión de purines, senón tamén da síntesis dos abonos minerales que emiten o 70% dos gases nitroxenados que afectan ao calentamento global e do que nadie fala. Eu creo que, aparte deso, o truco, porque eu creo que como mínimo lle podemos chamar truco de cambiar de baraxa no medio da partida, e o que ano pasado non afectaba a condicionalidade, este ano o afecte, é ilegal. Nós o temos tamén nos xulgados e xa digo, temos un ano máis para traballar, pero isto non pode ir adiante de ninguna das maneiras. Estamos falando que este ano non vai afectar, pero só é unha moratoria dun ano, e mentres outros gobernos autonómicos si tomaron medidas, pois nos aquí seguimos sin facer nada, con que este ano non vai afectar.